O Campus Terra contará cunha granxa experimental. A Deputación de Lugo e a Universidade de Santiago de Compostela asinaron un convenio que permitirá que a cidade conte con este novo proxecto no Campus Terra. Terá como obxectivos avanzar na reducción dos custos na produción leiteira e tamén mellorar a formación dos rapaces e rapazas que estudian nestas facultades, ao mesmo tempo que tamén se intentará buscar a automatización e a incorporación das novas tecnoloxías a este proceso. Unha iniciativa que conta cunha achega de 2 millóns de euros, 1.300.000 por parte da Institución Provincial para as Obras e 740.000 que facilita a Universidade para o equipamento. E a previsión é iniciar a construción destas novas instalacións no primeiro trimestre de 2018 para poñelas en marcha nese mesmo ano que cando a Universidade de Santiago e a Facultade de Veterinaria ten que pasar o proceso de homologación. A granxa estará constituída por 5 estructuras construídas en 4.400 metros cadrados. A futura granxa experimental constará dunha nave principal, como xa dixo o presidente, que acollerá o gando de vacún para a produción e un edificio de prácticas cunha aula e un laboratorio, unha nave de maquinaria, silos de forraxe e unha fosa de xurro. As edificacións constituirán unha oportunidade para o alumnado da Facultade de Veterinaria e da Escola Politécnica, tendo así un enfoque máis profesional.